Eduardo Rodríguez, é músico pertencente á agrupación musical de Albéniz. É unha agrupación que existe desde hai máis de 90 anos aquí na Coruña. Toca a bandurra e o laúde. A parte de tocar os instrumentos da agrupación, tamén fai arranxos e tamén ideou espectáculos poéticos musicais como foron Invitación a un viaje sonoro ou Rosalía e a diáspora. Imos escoitar entón. Vou a tocar dúas pezas populares, Danza do Rosal e Marcha do Entrelazado de Arialí.
de Gaspar Ferrer.